minutos esta temperatura, que non temos a hoja fría por arriba, pero temos a hoja quente por abaixo, o sea, nos a hoja checamos. Contanos, por que nos entrar en calor agora? Nos entran en calor porque nos facer unha peza que se chama Sete Saltos, que ten coreografía, na que o público tamén ten que saltar con nós imos a saltar, os músicos van a saltar, e así tamén vamos correndo un pouco este frío, sobre todo para os que non están afeitos a estas temperaturas. Podemos poder revisar. Sí, iso parece Suso, para ver que coordinemos aí. A ver, como sería eso? A peza vai empezar a sonar, e cando vai chegando ao final eu aviso, un salto, entonces todos un salto. A ver, no, Tan frío, tan frío. Cando digamos, un salto, arriba. Ya están entrando. Cando diga dos, vamos a saltar dos saltos. E así vamos a ir tocando a casa. ben, bueno, Hai que baixar a fillos de algo. Ten razón. hai que dar ensayo xeral, que por certo, bueno, hai que dicir que hoxe sodes moitos, estamos moi agradecidos, pero ainda poden caber máis na escola, non? Que hai que estar interesado. Caben máis, somos moitos, falta xente, que hai xente de gripe, de traballo, na escola somos 60, pues estamos aquí casi 40, pero efectivamente unha escola aberta de rapaces desde 9 10 anos hasta rapaces de 70 e os tantos, o sea, que aquí teñen cabida absolutamente todos. Me gusta. Que bo rollo teñen, mira, falar dos rapaces de 70, 80 anos e bo rollo na música tamén, que é precisísimo, que non é importante. Oye, pues mira, después seguimos palabras, si te parece, que abrimos ahí con saltos. Estupendo, vamos. ¿Preparados? Bueno, pues no sé si A chimpar. saltaremos. A chimpar. Dale.